O Barbanza afiánzase como a comarca de España onde máis testamentos se redactan. Así confirman os datos do Colexio Notarial de Galicia, que indican que case 3.000 veciños asinaron as últimas vontades o ano pasado. En o primeiro semestre de 2025 a cifra ascendía a máis de 1.500. En relación á poboación, a comarca do Barbanza supera de forma notable tanto a media provincial como a galega, destacándose tamén por diante das comunidades como Asturias ou o País Vasco. Un fenómeno que se acentuou nos últimos anos, especialmente despois da pandemia. Os expertos subliñan que o testamento non só serve para dispoñer dos bens, senón tamén para evitar malentendidos e disputas entre os seres queridos. O feito de anticiparse ao futuro pode evitar complicacións legais e emocionais para os descendentes. Non, canto antes mellor. Yo lo dejaría listo. Antes de tal dejaría todo listo. Eu estou un ello, porque a miña edad tamén calquer día dá un chullo. Xa non é o primeiro que me dá, entonces hai que hacer a cousa feita, porque o día da mañá tanto os meus fillos como a miña filla teñen que deixar as cousas listas. Non teño todo arranxado, pero estou en ello. Estamos en ello, sí, porque chega unha edad que hai que deixalo todo ben feito, porque senón, o día de mañán, dice, isto para quen lle quede, para quen non, é tal. No Barbanza, a opinión maioritaria coincide nunha mesma liña. Mellor deixar todo listo canto antes. Moitos veciños afirman que se trata dunha cuestión de previsión e tranquilidade. Unha idea generalizada que se reflicte na crecente demanda de testamentos na comarca. Cada vez son máis os veciños que optan por deixar todo claro, para evitar posibles problemas no futuro e garantir que o seu legado se distribúa segundo a súa vontade. Me imagino que é mellor deixalo listo antes de que un perda o sentido da conciencia, non sepa despois, en fin, como facelo e lle quede o problema aos heredeiros, non? Se, por exemplo, unha persona ten un matrimonio e ten 2 fillos, un exemplo, pois o que tes, prepáralo, deixalo feito, é porque non está libre de ter un accidente e quedar dun día para outro no sitio. Iso está ben facelo, penso eu, vai. Depois, se non fa, veñen os problemas, como é un fillo, outro irmán, outra, nada. Unha vez que un ten a vida máis ou menos organizada, que é tal, pois se aquilo para os seus fillos. Esa é a miña maneira de pensar. Antes mejor. Claro, antes mejor. Y para evitar problemas, sobre todo entre hermanos, cosas así. Yo lo veo bien, eso, dejar todo atado. Uno no sabe las vueltas de la vida, cuando te puede pasar algo. Pues mira, mejor dejarlo ya arreglado. Non, canto antes mellor, xa estamos nós nunha edad tamén así de tal, pois eu penso que canto antes mellor é máis deixalo, porque senón despois veñenche os follóns de que se aparece un irmán, que un tío que non está feito, de quen é, máis as responsabilidades civiles, se hai algo non, eu penso que debía de ser un pouco antes. No Barbanza, a planificación do legado xa forma parte da cultura local e os notarios lembran que a prevención pode evitar moitas dores de cabeza nun futuro.